Vilagarcía vai acoller este sábado a 15ª edición do gran capítulo da Confraría dos Viños de Rías Baixas. Este ano vanse nomear 12 novos cofrades, todos eles relacionados co sector vitivinícola. Mais alá do acto solemne, a xornada inclúe unha recepción en Rabella e un desfile polas rúas da cidade. Temos unha recepción que nos recibirán aquí no Concello, o cual lle damos as gracias. Ás 12 teremos a recepción. Posteriormente faremos un desfile cívico para enseñar un pouco a cidade hacia o Salón García, donde realmente vai ser o acto solemne de nombramento. E a partir de aí, pois nada, xa salimos, escoitaremos algo de música e iremos a un xantar que todos os cofrades vamos a compartir. Na edición deste ano vai se refrenda o irmanamento cos viños tintos de Rías Baixas. Tamén se van irmanar coa confraría da Cigala de Marín. Son hermanamentos de cofradías amigas e irmás, non? Estamos cercanos, sí que non casan mal tampouco, unhas cigalas con Albariño ou con Rías Baixas non casan mal tampouco, por suposto. Pero, bueno, máis que nada, estes ornamentos son de confraternidade, de amistad, pola nosa cercanía. Mais alá da parte no gastronómica, a xornada serve tamén para o fomento do turismo na cidade en plenas festas do San Roque. Isto supón que é unha oferta máis dentro do programa das festas. É unha actividade moi importante para nós porque estamos falando de máis de 100 persoas de fora, de outros países tamén, que están ao final coñecendo a nosa terra, tamén ten un retorno económico na nosa cidade e, sobre todo, que isto é exportar a nosa imaxe. Como antesala da xornada, o venres terá lugar unha recepción aos participantes en Salvaterra de Miño. O acto terá lugar no Conxunto Museolóxico da Ciencia do Viño do Condado do Tea, que vén de abrir as súas portas naquela localidade.